Co gallo do 10º aniversario do pasamento de Xaime Quesada, Ourense acolle unha exposición para divulgar a faciana máis comprometida do pintor. A mostra reúne medio cento de obras de diferentes técnicas e estilos cedidas por varias institucións. Son cadros pouco coñecidos nos que o artista demostra o seu virtuosismo como debuxante e o emprego dramático que facía da luz e das cores. Os temas que aborda son a solidaridade, o pacifismo, a intolerancia, a guerra, a pena de morte, a miseria ou a fame. Así nos despedimos, gracias como sempre pola compañía. Volvemos ao remate do telediario a Tantón. Boa tarde.